subes á punta da illa, que se chama así porque é unha illa cando está marea alta e non é unha illa cando está baixa como agora, podes ver esta maravilla. Vemos as balenas mirando, atopámonos a cala de Chamoso. Esta é a parte que se solaga de auga, a praia da Madalena, alo fondo Ponte de Ome, Monte de Oreá, ali ao fondo Amaró, e xusto onde está dando o sol Redes.